As abellas galegas levan anos sufrindo o acoso, nalgúns casos ata o exterminio total da colmea, por parte dunha especie invasora, as velutinas. Tanto a Unión Europea, como o Estado español e a Comunidade Autónoma Galega crearon normativas de control da especie invasora. Chama a atención, por dicilo suavemente, que o que se aplica con tanta lóxica no caso das abellas, non se aplique no caso dos seres humanos.